componentes dos lodos se estabilizan, pero aí hai componentes que non desaparecen nunca, nin desaparecerán, e siguen sendo perigosos no momento en que poda haber calquer filtración ou movimento de terras, que son os metales pesados. Os metales pesados como mercurio, plomo, etc., son altamente contaminantes e non desaparecen nunca, porque teñen unha vida química de millóns de anos, e esos siguen aí. Falo porque na ría do Burgo, na ría do Burgo, por eso falo, Marta. Sabes que nestes temas estou un pouco metido. Na ría do Burgo pasa o mesmo, claro. A nivel de arriba, os lodos se quitan e tal, non pasaría nada. O problema da ría do Burgo é o que hai debaixo dos lodos. Non, é que isto concretamente tamén que veñen a aparecer metales pesados que viñan da Cross e de todo isto. Iso nunca desaparece, teñen unha vida química de millóns de anos. Entón, aí está contaminado todo. Aí está o Pero problema. para esos poderosos dicen que non, se pode comer as aldeas, se pode comer. En a avanza desta, como é unha escollera que está mal, non podemos desbotar, porque o mar o demostra continuamente, que nas escolleras do mar o mar vai filtrando. Tardo ou temprano pode durar 50, 100, 70 ou 30, pero o mar ao final termina filtrando. E que se hai unha filtración, nos podemos encontrar con ese problema. Por eso, as aguas colindantes a esa escollera teñen que ter un control, vense cada 6 meses, cada ano, da contaminación que hai alrededor desa escollera. Non creo que non fan nada. No que foi a Praia das Canas, é preciso falar dos terreos ocupados por Repsol, destruindo un areal e un castelo, transformando un espazo natural para un uso industrial que xerou grandes beneficios para os seus propietarios e graves problemas de saúde para toda a veciñanza. E que trouxo a maiores un empobrecemento importante e unha perda de calidade de vida para toda a veciñanza desta zona, sobre todo no momento en que se empezan a facer as descargas de granéis, tanto de carbón como de cereal, que nos últimos 20-30 anos veñen perxudicando gravemente a saúde e o medio ambiente na zona da Gaiteira aos Castros. Na zona do Portiño é significativo, na zona do Portiño vense significativo que se non houve un impacto urbanístico importante foi un pouco porque se considerou aquela zona como a parte de atrás da cidade da Coruña e ao instalarse na área xeográfica, ao instalarse o vertedoiro de bens, pois significou que para ali o vertedoiro de bens e a refinería, que non cabe dúbida que está ali ao lado, que significou que non tuvera un desenrolo urbanístico tan importante, pero que sí tivo unha gran pegada medioambiental. Durante moito tempo estivemos ignorando o gran valor que ten o noso patrimonio arquitectónico, derrubando construccións moi importantes, noutra época, deixando que se fosen deteriorando outras e esquecendo toda esa arquitectura rural que nos foi marcando como pobo. Facer reconto de todo o que perdemos sae fora da nosa capacidade como colectivo veciñal, pero si queremos lembrar algúns exemplos para non repetir erros do pasado. Toda a arquitectura rural, porque este é un concello eminentemente rural. Entonces aí había edificios, desde edificios industriais, desde edificios granxas, moitas granxas que eran os que servían de produtos agrícolas á cidade da Coruña, muiños, había un feixe de muiños de auga, muiños de vento incluso, na zona do Ventorrillo, me parece que chamaba. Na zona do Ventorrillo aí había algún muiño eso, que era na zona de Agra do Orzán, que pertenecía a Oza. Había toda unha serie de cousas etnográficos que sí que se podían aproveitar e podían dar lugar, por exemplo, para incorporalos dentro de parques ou dentro de zonas de espacios públicos. Podría ser un bon motivo precisamente recuperar esas zonas etnográficas. Sempre hai un debate histórico en todas as sociedades entre que o progreso, o avance industrial e urbano e a conservación da historia, e dos referentes da historia, que son o patrimonio en concreto de pedras. Entón, sempre hai, digamos, un enfrentamento e un debate, e sempre hai moitas formas de resolverlo. Hai en outros países onde se resolve conservando por aí fora ese patrimonio. Eu penso que en este país nunca houve
unha idea de conservación de patrimonio por unha circunstancia que este país chegou tarde ao concepto de industrialización e, polo tanto, se quiso facer a industrialización e a urbanización das cidades dunha forma moi acelerada, non? Entón, bueno, pues arrumbamos con todo o que hai e así parece que xa somos europeos porque temos grandes cidades e temos grandes industrias, non? E este aspecto, esta ansia un pouco deshumanizada e desbordada vai en contra de todo canto significa humanismo, non? O que é a historia, o que é a arqueoloxía, o que é o patrimonio cultural. E esta zona, por ter un orixe tan antigo, o Castro de Viña, por exemplo, os castros que pudo haber no Castrillón ou incluso no Castro, que por eso se chama a zona da igrexa de Santa María, ao redor das cales había pois pequenos núcleos xenuinamente mariñeiros, con ese colorido desas casas, alternando con grandes predios, ou sea, grandes fincas, que ao mesmo tempo din as crónicas do cardenal Jerónimo del Hoyo do 1700 e poucos, que eran moi destacables, e onde pasaban o solaz pois gobernadores, xentes do clero, a xente ben da Coruña, que ao mesmo tempo pois tiñan grandes industrias en esta zona, non? Industrias de carácter vinculados ao ferro, á fundición, logo fábricas incluso de cervexa ou de outros elementos, non? Que eran importantes naquele momento que contribuíron pois ao gran aumento demográfico e económico da Coruña en contra dese patrimonio cultural que era importante e do que xa nin queda memoria a non ser en bellas pinturas ou nas fotografías. Antes dos anos 60, a restauración das cidades ou restauración de edificios e tal non se facía dunha maneira sistemática. Mirábase sempre para o futuro, non? Pero non se miraba para o pasado. A partir dos anos 60 empezanse a compaxinar esas dúas políticas, non? O sea que, varios arquitectos urbanistas empezaron a pensar de que unha cidade, para que teña un bon futuro, ten que estar basado teñen que estar apoiado nun pasado que se recupera, non? Entón, a partir dos anos 60, cando se empezan a restaurar os cascos históricos, as zonas da cidade que se preservan, digamos, do crecemento do presente, se recuperan, se lle dá un carácter de espacios públicos, de espacios importantes, etc. Non? E entonces, aquí na Coruña, pois, quizá empezas a recuperar a historia da Coruña pois nos primeiros planes que se fixeron na época da democracia, e foi cando se fixou o primeiro PEPRI do casco histórico, e digamos que a política nese momento do Concello da Coruña foi sobre todo tratar de recuperar o centro da Coruña. O Castelo de San Diego, unha edificación defensiva do século XVII, que pechaba a entrada de naves ao porto cunha cadea que chegaba até o Castelo de San Antón. Foi derrubado na década dos 60. O Castelo de San Diego saben de antes, porque antes de derrumbar con el, aí hubo unha fábrica de salazós, hubo unha fábrica de conservas, unha fábrica de carburo, foi de todo menos castelo, non? Quen queira ver como era o castelo antes, por certo, antes de... porque creo que todos o conocemos desfeito, quen queira ver como era o castelo antes, no Museo Militar hai unha maqueta moi bonita, grande, ten o tamaño desta mesa, do que era o castelo antes, ca batería, en fin, todo, moi bonita. No propio barrio dos Castros hai unha mostra de edificacións modernistas que están caendo, polo desleixo dos propietarios e das administracións que miran para outro lado. Eu quería facer fincapé sobre todo unha cousa que sí pudo haber sido recuperable e non foi, pois, precisamente polo desenrolo urbano, que é a avenida de General Sanjurjo e as casas que había dos industriais coruñeses, que eran casas de lecer, que habían feito, no que era o antigo Concello de Oza, non? E, en concreto, por exemplo, a Casa de Chas, que todos vos acordades dela, a Delón, o Chale Delón, que eran casas modernistas, que iso en ningún país do mundo se lles permitiría botar de abaixo, e, en concreto, unhas cousas xa de agora,
a casa esta que está al lado de esta casa modernista de General Sanjurjo 166, que é unha casa modernista que está catalogada, que o Concello ha declarado en ruína, que ten moitas posibilidades de botarse abaixo. Isto a Asociación de Veciños leva igual 5 ou 6 anos reivindicando que se amañe, que se tomen medidas, e, bueno, como as leis deste país son como son, pois non se fai nada. O Concello lle obriga ao dono a arreglar, o dono recurre, o Concello lle mete unha multa de 500 euros, o dono non paga a multa, recorre a multa, paga a multa, o Concello lle volve, e total, que levamos 5 ou 6 anos con unha dinámica de que te mete unha multa, tú me la recurres, e esa casa, que é o que suelen facer os constructores, os promotores, especuladores, é deixar que polo propio peso vayas abaixo, e nadie fai nada.